Varapau xudicial a Ence. Tras semanas de agarda, hoxe deuse a coñecer a sentenza da Audiencia Nacional que anula a prórroga concedida a Pasteira. Esta ampliación da concesión que lle concederá no 2016 o Goberno en funcións de Mariano Rajoy permitía á empresa continuar en Lourizán ata o 2073. Finalmente, a sala do contencioso administrativo do Alto Tribunal decidiu estimar os recursos presentados polo Concello de Pontevedra e por Greenpeace. Segundo recolle no seu fallo, a resolución do Goberno Central que se presentou no 2016 non xustificaba que a natureza da pasteira lle impedía instalarse noutra localización, algo que exixe a Lei de Costas para prorrogar as concesións en dominio público marítimo terrestre, como é o caso dos terreos de Ence en Lourizán. Si recoñecen na sentenza que as probas periciais practicadas apuntan que ter un volume importante de auga doce preto é un recurso necesario e imprescindible para o proceso productivo das plantas de pasta de papel, pero isto non é suficiente para soster a súa permanencia en dominio público marítimo terrestre. Xa no 2019 a Avogacía do Estado desmarcarase da postura que establecera o Goberno de Mariano Rajoy, optando por non defender a legalidade da prórroga.